Que tal, como están? Benvidos un luns máis ao noso Punta e Tacón para falar do noso deporte. Neste caso, imos falar do Obradoiro, que onte remataba a súa temporada na Liga Endesa, recibindo o Barcelona no multiusos de Sar. 71-76 foi o marcador final deste encontro, aínda que onte o resultado era o de menos. O importante era despedir ben esta campaña e que os de Moncho Fernández xa fixeron os deberes na anterior xornada no multiusos de Sar, na anterior fin de semana. Gañaban o Betis e conseguían matemáticamente a súa permanencia na categoría. Ainda gañaron un partido máis, celebrado entre semana, o mércores na pista do Fuenlabrada. E iso que hicimos, onte tocaba despedirse dunha temporada máis en Sar. A permanencia, unha máis da Liga Endesa. Pois finaliza o Obradoiro a temporada no posto 13, 2 en riba dos postos de descenso. Descenden, neste caso, se que descenderan o Manresa e o Betis. Imos falar desta campaña, imos valorar un pouco o que foi toda a temporada cos nosos colaboradores habituais para falar do Obradoiro. Acompáñame unha vez máis o xornalista del Correo Gallego, seguidor do baloncesto do Obradoiro, Óscar de la Fuente. Óscar, benvido, moi boas. Hola, moi boas. E temos tamén a Jacobo Rey, autor do blog El Obra tiene historia, Obrapedia no Twitter. Jacobo, benvido, moi boas. Gracias Silvia. Pois imos comezar porque me contedes un pouco se vos pareceu unha boa despedida de onte nese partido contra o Barcelona. A verdade que non foi tan abultado o resultado, incluso se chegou a ir por diante en algún momento no marcador, é moi igualado, 71-76 contra un grande. Foi un bo partido para despedirse, como vistes? Sí, polo menos pois non foi un partido destes que quedan sentenciados igual no segundo, no terceiro ou cuarto e queda totalmente descafeinado. É certo que o Barça, bueno, na segunda parte foi sempre por diante, menos o xusto ao principio de todo, pero, bueno, obra deu a cara nun partido no que incluso Barcelona xogábase a remota posibilidade de subir na clasificación, pois, bueno, tivo ese amor propio, coraxe, digamos, de cando se veu abaixo intentar volver ao partido. Eu creo que foi un partido
pois dentro de todo o contexto no que había, pois un bo partido para despedirse. Lóxicamente o equipo quería despedirlo cunha victoria, pero eu creo que deu a cara ante un dos equipos top da ACB, non? Que tocaballe despedirse con un grande, ou seja, que a cousa era complicada, pero como decíamos tampouco foi tan malo, non? Non, a verdade é que visto como acudía o Obradoiro o partido, coa salvación xa conseguida, despois de xogar o mércores outro partido, pois o normal era que a vitoria caera para quen se xogaba un pouco máis, e para quen tiña máis equipo que o Barcelona. Pero, bueno, deu eu creo que deu, o que dicía Óscar, non? Unha boa imaxe, o que pasa é que se notou en certos momentos incluso a intensidade, non? Tanto dos xogadores como do público, que tamén se notaba pois, que estábamos un pouco máis de festa e de celebración que nun partido pois, habitual de Liga. Pero, bueno, a imaxe eu creo que foi boa, competiuse, no terceiro cuarto estaba o equipo empezar o terceiro cuarto estaba por diante, e, bueno, ao final notouse que, sobre todo en individualidades, que o Barcelona pois, é un equipo con máis orzamento e con máis posibilidades, claro. E tanto que estaba de festa o público, a afección, porque non sei durante canto tempo nas últimas xogadas estivo xa cantando, non? Nas bancadas, pois o mellor o último minuto inteiro. Sí, porque ademais houve tiros libres aí, non? Como que se alongou todo ese final. Home, a xente creo que xa tiña ganas de celebrar, non? Despois dunha temporada tan longa e tan difícil, pois digamos que o subidón de adrenalina e contra o Betis unha vez que se consigue a permanencia, pero sí que este último partido de despedida que pois obra todas as temporadas consegue chegar salvado a esta última xornada para eso, poder disfrutar e vivir unha xornada festiva. Bueno, a xente tamén se contaxiou un pouco diso e sí que o de menos, digamos, era o partido. O importante, incluso recoñecía a Moncho antes do partido, non? O importante era esa festa, esa despedida, ese, digamos, agradecemento mutuo entre o equipo e a afección, pois, por ter conseguido a permanencia. Bueno, que ao final foron 11 vitorias en total as que sumou o Obradoiro nesta temporada, porque é certo que conseguiu a salvación na anterior fin de semana contra o Betis aquí no Multiusos de Sar, pero que logo no mércores, como decíamos, foron a Fuenlabrada e conseguiron outra vitoria. Así que foi unha temporada dura, pero ao final, pois, sí, aínda foi bastante sí, ao final de temporada foi moito mellor que o inicio, dende logo. Eu creo que hai varios factores que o explican. Unha, o feito de ter xa o equipo completo, as lesións que houve durante toda a primeira volta, pois nesta parte final notouse o equipo traballado e con todos os componentes, e despois tamén a lóxica da temporada, un equipo con moitas caras novas, a medida que vai avanzando a temporada, sempre se di, bueno, hai esa idea de que os equipos con Moncho fan segundas voltas máis completas, ou máis que se nota que o equipo dá todo o que pode dar de sí, e nesta temporada eu creo que se notou. Sobre todo, non tanto os partidos de Sar, que tamén, como eu creo que sobre todo fora de Sar. Para min foi a clave da temporada. Competir, o sea, gañar en Badalona, gañar en Bilbao, competir en Valencia, que é unha pista moi complicada, o equipo mostrou un nivel competitivo moi, a verdade, sobre todo fora de casa, maior que en temporadas anteriores. Sobre todo na parte final, cando pois estivo o equipo máis compensado, claro. E que nos últimos 9 partidos gañan 5, que é un balance de 5-4 prácticamente de playoff para estar aí. Eu creo que foi fundamental iso de ter os xogadores suficientes para adestrar toda a semana, que todos poidan ademais traballar nos seus roles, non? Que teñen. Ao final foi fundamental. Cando Obra tivo 12 ou 13 xogadores dispoñibles para xogar, pois sabemos como acabou a temporada, non? Eu creo que ata este final foi algo así como un exercicio de supervivencia, ir sobrevivindo a todos os infortunios, todas as lesións, estar aí, non descolgarse, que, pues, por exemplo, o Manresa estivo descolgado casi desde metade de temporada, desde que xogou aquí. E logo ao final, cando por fin puido ter a plantilla suficiente, eu creo que empezamos a ver o equipo que podía ser
este ano, non? Que igual se dura un mes máis a temporada, pois, home, igual somos moi optimistas, pero igual falábamos de outra cousa, non? Bueno, pode ser, visto porque sen algo estamos todos de acordo na cantidade de despropósitos que houbo esta temporada, non? Unha temporada dura, con moitas lesións, incluso lesións de xogadores que viñan a sustituir o oco doutro xogador que xa estaba lesionado. Con que sensación vos quedades un pouco da temporada tan complicada? Pois, eu quedome coa idea que daba Óscar de supervivencia, porque realmente cando nunha temporada pasan tantas cousas malas, ao final os obxectivos que tes que reformulalos para ir ao básico, e aquí o básico era sobrevivir, chegar á final de temporada con opcións, non digo salvarse, que eso claro é o obxectivo primordial, pero eu creo que houve un momento en que o obxectivo era chegar ao final con opcións de salvarse, tal como estaban sucedendo as cousas, que vías que cada semana caía un. Entón, ese obxectivo, pois, a verdad que se conseguiu a base de moito traballo, e despois que eu creo que foi clave tamén o paso adiante que deron determinados xogadores en determinado momento da temporada, cando máis falta facía que deran ese paso, pois a min se me ocorre, por exemplo, o caso de Pustoboy, que é un xogador que este ano eu creo que fixo unha bueno, onte, verdad que estivo bastante mal, non sei se eran nervios ou estivo... Falta de tensión tamén. Sí, falta de tensión. Igual xa me podo relaxar. Eu creo que estaba un pouco superado onte, pero Pustoboy fai unha temporada, ao meu modo de ver, unha progresión espectacular. Home, acabou de... Fíxate, dun ano a outro, a temporada pasada acabou descartado, fora das convocatorias, porque tamén había máis de 12 xogadores e había que elixir. Este ano acaba como pivot titular. Sí, sí. Dun ano a outro, creo que unha progresión probablemente poucos esperábamos. E que foi xusto o contrario, a temporada pasada que empezou, eu creo Sí, que empezou demasiado ben, ben, porque sí. era un xogador que acaba de chegar a CB, empezou cuns números moi bons nos primeiros partidos e despois foi caendo. En cambio este ano pois foi o contrario, cando empezaron as lesións eu notei que deu un paso adiante. Claro, Moncho tamén o notou porque nos partidos clave, pois... Apostou por él, claramente. Ve un xogador como Maric, por exemplo, que tamén o coñecíamos, que ten moita experiencia, que o ano pasado pois era o titular, ao final de temporada, e este ano pois era o reserva de Pustoboy. E logo hai outro xogador tamén, que é Mickey McConnell, que tamén foi de menos a máis. É verdad que lle costou... Xusto lesionouse en decembro, cando xa estaba a un gran nivel, logo estivo varias semanas fora e logo costoulle de novo volver ao seu mellor estado físico, pero ao final acabou os 2 últimos meses tamén, creo que foi prácticamente o dono do equipo, non? O que facía e desfacía aí sobre a cancha, e ao final acaba como MVP da temporada, e o recoñecía a afección tamén ao final. Sí. E o máximo asistente da Liga tamén, non? Sí, que desde... Bueno, recordaba Jacobo, desde Andrés Rodríguez, sí, non... Para un xogador, ademais do... Porque igual se xogas no Real Madrid ou no Barça, eres o base, pasas a un xogador na esquina, é moi probable que a metan, pero claro, que no Obradoiro non é tan fácil conseguir canastas e dar asistencias, non? Para min ten doble mérito. Bueno, mencionabades agora a Mickey McConnell, tamén a Pustoboy, e precisamente vos quería preguntar que xogadores destacaríades da temporada. Non sei se vos quedades con estes dous ou con algún outro. Como decíamos, McConnell foi recoñecido como o mellor xogador do Obradoiro, ese título tamén honorífico de ser o máximo asistente da Liga. Con quen vos quedades? Eu quedome con Pustoboy, claramente, sí. Sin quitar que o que dicía Óscar de McConnell, que foi fundamental, sobre todo na segunda volta, nunca houbera en Obradoiro un base tan asistente, tan anotador, as dúas cousas. Houbo bases, bueno, anotadores. Andrés anotaba menos. Claro, Magraz era un base anotador, Andrés era o base asistente por excelencia, porque tiña unha anotación moi baixa, pero unha ratio de asistentes altísima. Pero McConnell, as dúas cousas, o que dicía Óscar, con casi 200 asistencias, 180 e tantas, xogando 2 partidos menos, porque xogou 30, unha ratio moi alta. Eu quedome tamén con Llobet, eu creo que foi tamén, non tanto numéricamente, un xogador que colle os números, igual non, pero eu creo que se notou moito cando estivo ao 100% e cando estivo dentro da dinámica do equipo. E despois Vencius, que eu creo que tamén
É un xogador que, igual, en estadísticas non se nota tanto a súa aportación, pero é un xogador que ao final miras nos partidos e pode estar 30 minutos xogando, e cando non está, notase moito a ver, un xogador igual tipo diésel, non? Que non é explosivo, que non, pero que bueno, a máis a ser a súa segunda temporada, pois se notou todavía máis. Bueno, sempre hai xogadores deses, non? Que ao mellor non destacan en números, pero fan un traballo que ao mellor non é tan vistoso, que o falamos moitas veces. Ti con quen te quedas, Óscar? A ver, nese aspecto de non chamar a atención nos números, eu creo que Llobet probablemente se tes que coller os xogadores desta plantilla que exemplifica o que é o espírito obradoiro, seguramente Llobet, non? Pois iso, a Pelexa, o xogador que está sangrando pola cara e sigue xogando como si tal cousa, que se tira polos balóns, que pelexa, eso que moitas veces non sai na estadística, pero que é fundamental e que foi fundamental, non? E logo por engadir outro nome, os que dicía Jacobo, tamén Whittington, que igual non tivo momentos tan brillantes como iso, como Pustovoy, como McConnell, pero sí que foi moi regular ao longo de toda a tempada, casi todos os partidos estivo tirando de equipo, ao principio xogando máis como 5, ao final facendo parella con Pustovoy máis aberto, bueno, para mí foi un xogador tamén que en moitos partidos sí que foi fundamental. E Whittington, ademais, eu creo que deu un paso adiante tamén cando foi a lesión de Rosco. Sí. Que obviamente el tivo que asumir máis peso. Sí, iso, tivo que reinventarse un pouco, claro, estaba xogando máis de 5, entón lesionase Rosco e ben Maric, pasa a Whittington a xogar máis como máis de 4, eso incluso con Pustovoy, que é unha parella a priori que pode ser un pouco extraña, pero que funcionou, e xa digo. Logo, eu por exemplo, a semana pasada repasaba cando dixeron a McConnell o xogador do mes, que Whittington en ningún mes foi o mellor xogador, pero pois probablemente por regularidade estaría aí pois con McConnell. Para min quizáis os dous que de principio a fin mantiveron un nivel máis máis regular, non? Ou deron un mellor nivel ao longo de toda a temporada. Bueno, falabades de Rosco Allen, que por certo que o vimos reaparecer na última xornada. Onte estivo sobre a pista, foi un dos lesionados desta temporada. Non pudemos ver a Corbacho, que si hubo dúbidas nalgún momento, se podería estar nalgún dos últimos partidos, así que quedamos con Rosco, con esa reaparición. Bueno, Corbacho o ano que ven terá oportunidade, a ver, porque sí que a baixa de Corbacho foi determinante na primeira, a meu modo de ver, na primeira volta, claro. Faz unha configuración dun equipo con unha serie de premisas e unha delas cae aos 4 minutos que estivo o día de Baskonia. Non, unha delas ou quizáis é que un xogador que, claro, que estivo 5 tempadas aquí no Obradoiro, me parece, antes de marchar a Baskonia. Sí. É un xogador que condiciona realmente as defensas rivais, non? Que aquí temos falado tamén. Xogador que require, polo menos, un xogador que este totalmente pendente del todo o rato. Eu creo que hai, claro, é facer ficción, non? Non sabemos o que sería deste Obradoiro con Corbacho, pero desde logo que incluso outros xogadores pois probablemente se tiveran beneficiado desa atención que xeraba el, e do nivel que pode dar, que xa o coñecemos de sobra. Quedaríades vos con ese momento da lesión de Corbacho como o momento máis duro da temporada, ou cal foi o peor momento para vos? A ver, ese igual non é o momento máis duro da temporada, porque a temporada estaba... Quedaba moito para reconducilo. Toda a temporada. Quedaba toda, eso casi foi o momento casi da pretempada, porque foi pouco máis que na pretempada, estamos ainda en Bermudas, en Sar. Pero bueno, sí que houve momentos que botas a vista atrás e houve momentos moi fastidiados. Igual o partido de Fuenlabrada ou na casa. O partido de Fuenlabrada, sobre todo porque a sensación ese día foi que o Obradoiro que casi non competía, foi superado, creo que ademais Moncho comentaba outro día antes de ir, na previa de Fuenlabrada, dicía que Fuenlabrada na ida que nos pegou un baño criminal, e despois o día de Gran Canaria aquí en Sar, ese tamén foi moi duro, porque foi un día que o Obradoiro fixo un
partido excepcional 30 minutos, pero de xogo de excepcional, hai que dicir, un baloncesto de altísimo nivel, 10 minutos malos e perdes. Ese día foi un día duro, a verdad. De acordo con eses Sí, momentos difíciles. sí. Igual, xa digo, para mí igual o de Fuenlabrada por esa sensación de que pois creo que eran 5 ou 6 derrotas consecutivas e chega un rival que viñas de xogar en Málaga, en Madrid, en Barcelona, contra equipos dese nivel, e chega a Fuenlabrada aquí e parecía, bueno, pois este é o partido no que se pode empezar a reconducir e tal. E de repente ves que o equipo non é capaz nin de competir, aí sí que foi un momento bastante delicado. Pero logo recordo que a semana seguinte creo que ven Tenerife aquí, o Obradoiro queda así unha canasta de gañar o partido, e aí xa como que cambia un pouco a cousa, porque logo tamén vai a Vitoria e tamén perde por un punto, e xa é diferente, xa logra competir e aí xa se ve que, bueno, que por esa liña o equipo sí que podía sacar o tema adiante. Bueno, pois quedannos seleccionar os mellores momentos da temporada e aquí botanos un cable Jacobo. No seu Twitter Obrapedia xa ten feita unha enquisa. Jacobo seleccionou 4 momentos. Un foi ese partido contra o Betis con ese movimento da afección a Salvation Army, ou cada un que chame como queira. A victoria contra o Real Madrid, que tamén foi pois como un boom aquí. O que lle chamas ti pimentonazo de Artem Pustoboy e tamén as dúas prórrogas que xogamos contra o Andorra. Quen vai gañando, por certo? Que momento? Pois mañá saímos de dúdas. Eu creo que vai gañando o día do Madrid. O a victoria do Real Madrid. Eu creo que vai gañando a victoria do Madrid. E vos con que vos quedaríades? Eu coas 4, pero... Non puxeches a opción das 4? Non, pero houve alguén que mo dixo. Pues, non tes a opción de todas as anteriores, pero que Twitter só deixa 4, senón xa eran 5. Pero visto en perspectiva, creo que o día do Andorra, sen ser igual das 4 a que igual te quedas con ela, eu creo que ese día foi un día clave na temporada. Porque foi un día que había... eu creo que viñamos da lesión de Rosco, me parece, que Shane ese día fixe un partidazo, como que foi un pouco un punto de inflexión na temporada, porque Andorra que viña eu creo que Andorra viña de xogar a fase final da Copa, que casi elimina a Madrid, estaba a un nivel altísimo, e o Obradoiro competiu con todo, e a partir dese día, eu creo que cambiou bastante a cousa. Foi como unha dose de autoestima para a afición, non? En plan, este equipo pode gañarlle a calquera, como demostrou despois co Real Madrid ou co resto. Foi un partido moi importante, que puido caer dun lado ao outro e esa vez caeu do lado da obra. Ti quedaste con ese Óscar ou con algún outro que non nos puxera Jacobo nesa? Non, neste caso, a ver, é moi difícil non quedarse co partido do Madrid, porque ademais levaba desde o ano 2009 que xa chovera, sen perder aquí. Eu creo que tamén a xente tiña ganas de darse ese gusto, non? De gañarlle a Madrid, pero tamén todo o que houve ao redor do partido contra o Betis, de como a afección se mobilizou nas redes sociais, recibindo o equipo antes do partido, empurrando iso desde unha hora antes de que empezara, todo o que houve ao redor dese partido, que ao final culminou con éxito esa salvación, pois quizáis para min é o momento de, xa digo, toda a semana, desde o luns ata o sábado que acaba o partido, e se consegue a permanencia. Ben, pois quedamos con estes momentos, non temos tempo para máis porque temos que pasar a outro tema, pero non quería despedirme de vos sen darvos as grazas por estar sempre aquí comentando, que a veces pois tampouco é fácil falar, porque ás veces pois hai que ser un pouco críticos, pero moitísimas grazas Jacobo e Óscar. Gracias a ti. Agora tócanos ver que pasará, porque agora comeza estos culebróns de quen queda, quen marcha, quen ven, pero para iso haberá máis tempo. Queda tempo. Por de agora deixamos aquí esa análise, como decía, graciñas, e agora imos quedar con un vídeo onde recollemos o mellor da cidade do futsal, un evento de fútbol sala organizado esta fin de semana polo Santiago Futsal e por Viacua para os máis cativos. Finalmente non se puido celebrar na Praza da Quintana por mor do tempo, celebrouse no pabillón de Santa Isabel, así que coa cidade do futsal quedamos, e a vostedes tamén graciñas como sempre por acompañarnos. Volvemos no vindeiro luns.
Aquí estamos un ano máis, unha edición máis no gran torneo, no gran evento arredor do fútbol sala adicado aos máis pequenos. Falamos da cidade do futsal, que é unha festa que é posible grazas ao Santiago Futsal, o club organizador e tamén á empresa Viacua. Como dicimos, é a festa dos máis cativos que se reúnen arredor deste deporte. A verdade é que estaba previsto que fora na Praza da Quintana, pero esta fin de semana non acompañou o tempo, así que houve que trasladar todo este torneo aquí ao pabillón de Santa Isabel, pero non pasa nada porque os nenos e nenas o que queren é participar, é xogar, é pasalo ben e todo iso estáse a cumprir hoxe aquí. Imos ver todo o que pasa, son alrededor de 400 nenos e nenas participantes, 80 equipos e queremos meternos de cheo nesta cidade do futsal. Acompáñennos. Aquí moi cantaríns, estos rapaces estaban animando a Tallón. É o voso xogador favorito ou é o voso entrenador? Que é o meu primo. É o teu primo? Sí. Ai, bueno, aquí hai lazos familiares, Pero bueno, gústavos como xoga Tallón? Sí. E gústavos que estean aquí hoxe os xogadores do primeiro equipo, facendo adestradores? Sí. O voso é algún deles? Palmas. Ai, Palmas é o voso? Sí. Ai, sodes de Palmas estades aquí animando a Tallón, eso sí que é compañeirismo, Bueno, é o equipo do Santiago, entón hai que animales, igual que nós. Temos que animar. Vos sodes un dos equipos que trae o Santiago Futsal aquí hoxe, non? Sí. Bueno, contádame que vos parece que se faga así un torneo deste tipo, con tantos equipos, como estáis pasando? Moi ben. Divertido. A ver, por aquí din que están moi entretenidos. Sí, porque xogas bastantes partidos de cada grupo, unha mañá inteira xogando ao fútbol, para mí é moi divertido. E como vos está indo a cousa? Bastante ben, vamos de segundos. Se gañamos o seguinte, pasamos a semifinais. Está indo moi ben logo, Sodes aí favoritos. Bueno, entre comillas. Pero importante pasalo ben nestas cousas. Sí. Bueno, pois que o sigades pasando moi ben, xa vos deixo seguir vendo os partidos, Outra cousa, que si ganamos non está tan mal. Como? Que si ganamos non está tan mal. Hombre, eso sempre gusta, non? Éramos unos amigos y su madre, la tuya, ¿no? Sí. Pues formó el equipo y aquí estamos. E como se llama el equipo? Alto do Vento Pulsari. Non, que ganamos a Liga Galega ou que quedamos campeóns na Liga Galega, ganamos a Provincial e a Liga de Santiago. Hoy en este torneo nos separamos. Separan Grupos. En dos. Ah, sodes dous. Sí. A e B. De onde vides vos? Como se chama o voso equipo? Algo difícil. Algo difícil, pero bien. Moi difícil. Algo difícil. Por qué? Porque están equipos muy buenos. Xa xogastes? Sí. Tres partidos. Xa xogastes 3. Sí. Temos que xogar 2 ahora. E como vos está indo? A ver, malo ou regular? Solo ganamos Perdimos una. 2 y ganamos 1. Regular. Y si ganamos los 2 siguientes, vamos a la Copa. Bueno, pero aquí pasadelo ben, non? Sí. Eu do Vista Alegre, mira. Que tal o estades pasando neste torneo? Como vos está indo? Ben, regular? Ben, pero que pasa é que o campo é moi pequeno. Home, porque houve que dividir a pista en 3, non? Sí, Pero logo que queríades, un campo máis grande? sí, un poquinho máis. E como vos está indo? Ben, Gañar? Cantos partidos van? van 4 e ganamos 3. Ai, logo estupendo. E vos que tal o estades pasando? A ver. Pues moi ben. Ganar
E a participar. Vos sodes do Santiago Futsal, non? Sí, E como vos está indo por aquí neste torneo? bastante ben. Sí, cantos partidos xogastes? 3. 3 nesta mañá? Sí. Andades rápidos, Sí. E cantos gañastes? Bueno, pero aquí o importante é participar, non? Sí. Vos que vos parece que veñades aquí e poidades xogar aquí con tantos equipos, fora do normal da liga onde xogades? Bastante ben. Sí. E coñecedes a moitos nenos, sabe? Sí, bastantes. A ver, quen me conta por que empezou a xogar ao fútbol sala? A ver, por exemplo, ti, por que empezaches a xogar? Porque me gustaba moito o fútbol decidimos ponerme en un equipo. Empezaches aquí no Santiago Futsal, non? E ti por que empezaches? Porque quería xogar nun equipo, quería ser un bo xogador, xogar moito. E metecheste no Santiago Futsal. Sí. E quen vos gusta de xogadores do Santiago Futsal? Cal é o teu favorito? Catela. Catela? E coñécelo en persoa? Sí. E a ti quen che gusta? Catela. Catela tamén? A vos tamén, Catela? Catela. E a ti? Antonio Diz. Antonio Diz, pero Catela ten moito éxito, Por que vos gusta? Xoga moi ben? Sí, moi ben, moi ben. Que tal o estás pasando hoxe? Contame un pouquinho. Muy bien. Por poco nos clasificamos y tenemos un equipo muy bueno. Sí, sin duda yo soy muy buen portero. Seguimos falando con máis rapaces dos que participan hoxe nesta cidade do futsal. Por aquí temos algún neno que sodes do Fátima, pode ser? Se que tal vos vai hoxe aquí no torneo? Bien. Cantos partidos xogastes, cantos ganastes, perdestes? Jugamos 4 o 5, perdimos 2, empatamos 3. Quen é o vosso xogador favorito? Catela. Santi. Santi? Catela. Catela, casi todos. Pero el mejor es Cristiano Ronaldo. Pero Cristiano Ronaldo non sabe xogar a fútbol sala, seguro. Por eso, y Messi sí. Messi sabe xogar a fútbol sala? É moi bajito. Somos do Burgo. Nós vimos aquí, porque tiñamos para ir á Plaza da Quintana, pero como por si, para non que nos fagamos daño, fomos Non é verdad. aquí, viñemos aquí porque estaba todo cuberto, entonces, como, non sei, dixemos, este é o noso campo, vemos, e mira ti, quedamos de primeiros, non, como era? Quedastes de primeiro? Sí, Pero cantos partidos gañaste? 3. Pero ainda tedes que xogar máis. Sí, o dos cuartos. De Diestro. E a ver, contádeme como vos está indo aquí este torneo. Bien. Cantos partidos ganaste? Todos menos uno, que empatamos. Pero logo vai vos moi ben. Que ides ir á final? No, las semifinales. Imos en semifinais aínda, non? Sí. E vos normalmente que xa sodes o equipo formado, non? Non vos xuntastes para vir aquí. No. Xogades normalmente todos xuntos. Sí. E contádeme como pasades xogando ao fútbol. Bien. Pero por que empezastes? Por exemplo, ti por que empezaches a xogar? No sé. Porque che gustaba? E ti por que empezaches? Porque me gustaba. E gusta xa? Sí. Que vos gusta máis, o fútbol ou o fútbol sala? Fútbol. O fútbol? Pero o fútbol sala tamén, non? Sí. E agora que estades facendo? Esperando aquí concentrados para o próximo? Cuando acabe este partido, jugar. De la Salle. E normalmente xogades todos xuntos, sempre? Sí. E mira, hai moi poucas nenas, estou vendo, Sí. A ti como che vai? Ben. Que tal te tratan aquí estos rapaces? Bueno, levades vos ben, non? Sí. E mira, vinche cara así un pouco de enfadada, foi malo partido? Sí, es que estuvimos perdiendo todos y solo empatamos uno. Bueno, pero importante é participar, non? A nosotros nos tocó contra otro equipo, pero era la serie 1 contra la serie 2 y perdimos por penaltis. 1, 2, 3.
parte fundamental desta xornada son os pais ou as familias que están aquí cos nenos. Aquí vemos uns cuantos que están moi emocionados porque estamos vendo o seu partido. Voute despistar así un pouquiño, a ver se non pasa nada importante. Contame un pouco que tal o estades pasando. Bueno, pois a verdad é que acaba de marcar o gol. Estou aquí fastidiando un pouco. Pero bueno, así de refilón no vendo. Bueno, estamos moi contentos a ver a organización e todo está moi ben. Os nenos pasan o bárbaro. Estamos, bueno, os pais mellor, claro, entre cafetería, charla cos pais e tal. Moi ben, outro gol, non ves? Estamos perdendo todos, pero bueno, igual. Pois xa que moi bo ambiente, non? Moi bo ambiente, moi bo ambiente. A verdad que xa estuvemos desde pola mañá, onte xa estuvemos toda a tarde. E a verdad que a xente moi ben, a organización, a verdad que todo moi ben, non teño nada que decir. Os entrenadores, bueno, eu son unha nai dun neno do futsal, e a verdad que son encantadores, non se pode pedir máis. Bueno, pois estupendo, vouche deixar que sigamos aquí desfrutando da xornada. Moitas gracias. Moitas gracias a vos. Pois neste torneo dedicado aos máis pequenos atopamos a un dos xogadores do Santiago Futsal que tamén están aquí, pero neste caso facendo de adestrador, non sei que tal esa faceta. Bueno, é algo diferente, non? Bueno, o que é importante que nos pasen ben, non estamos aquí tamén para que aprendan un pouco de nós, é algo bonito. E como che foi o partido? Acabas de sair agora da pista, non? Sí, bueno, ahora tocou perder, pero bueno, non vai ser de todo ganar, non? Vimos por aí ao teu irmán Antonio tamén, que ten outro dos equipos, tocouvos enfrontarvos ou non? Non, todavía non, estamos en grupos diferentes, se pasamos, clasificámonos se ganamos os dous e que nos toca xogar un contra outro. E hai piques aí como adestradores ou... Bueno, como na pista, non? E que che parece que se organice unha xornada como esta, bueno, dúas xornadas en realidade, toda a fin de semana coa cidade do futsal para os máis cativos? Ben, está moi ben, tamén eu penso que é moi emocionante para eles que estemos por aquí nós, xogar, bueno, que nos adestremos e todo para eles creo que é algo moi bonito e bueno, xa se ve o ambiente que hai nas gradas e todo que é moi bonito. Pois para nós a cidade do futsal é o evento estrella da temporada, realmente para nós é moi gratificante ver tantos nenos, este ano máis de 400 disfrutando co fútbol sala, co compañerismo, o ambiente é fantástico. Realmente temos que dar as gracias ao Concello que nos cedeu Santa Isabel ante os problemas que tivemos por mor da choiva onte, e dar gracias a Viacua tamén por apoiar este proxecto, que realmente o noso soño era facelo na Quintana e desfrutar do torneo da Quintana. O marco que temos é moi bo, pero obviamente a Quintana era algo especial para nós, pero realmente estamos moi satisfeitos con como están pasando os nenos e con como saiu todo, non? Pois estamos aquí coa concelleira de Deportes, con Noa Morales, que tampouco se quixo perder esta cita con tantos cativos e cativas xogando o fútbol sala, aínda que ao final hubo que trasladalo aquí a Santa Isabel, pero o ambiente inmellorable, non? Sí, a verdade que foi unha pena non poder disfrutar da Quintana porque eu creo que era un espacio único para poder facer esta cidade do futsal, pero a verdade é que Santa Isabel, pois entre o aforo que ten e o espacio que ademais permite poñer varios campos, está resultando moi ben. E como estás vendo o ambiente? Pois moi animado. Dende onte tamén estaba bastante animado, están os pequenos e as pequenas a tope, e moi ben, moi divertidos. Os pais as nais moi volcadas cos máis cativos e a verdade que moi divertidos, que son moi ben. Moi importante, ademais, que se fagan este tipo de eventos para os máis pequenos, para que pois pasen unha xornada alrededor do deporte que sempre é algo san, non? Pois sí, a verdade que sí, botanse en falta sempre eventos destas características como que acaba de organizar o que ven organizando Santiago Futsal, sobre todo para as bases, para os máis pequeniños, para que vexan tamén non ese día de competición, no que ha sido unha maneira tamén un pouco lúdica e en equipiños, pois, van gañando, van vendo os seus resultados.
Acompáñanos agora o director de Viacua, Julio Masip, que por suposto non se quixo perder o evento que está organizado precisamente por Viacua en colaboración co Santiago Futsal, e non sei como está vendo o ambiente. É verdade que non se puido finalmente facer na Praza da Quintana porque o tempo non nos quixo acompañar, pero bueno, vese que os nenos e nenas están desfrutando. Bueno, a verdade é que foi unha mágoa non poder facelo na Quintana porque é un entorno fantástico, pero bueno, de facelo ali, o mellor é facelo en boas condicións, e que nos acompañe o tempo e que os rapaces podan disfrutar. Se non é así, a verdade é que o mellor sitio é aquí, porque xa se ve o que están disfrutando eles, ademais o que lles gusta é xogar a pelota e divertirse, non? Por lo tanto, bueno, creo que dentro do mal menor o bo é que se está vendo xente, os pais e as familias pasando un momento divertido e sobre todo os rapaces pois xogando moi ben o fútbol sala e divertíndose. Ademais están a tope, porque eu estou aquí mirando que non nos veña un balón porque xogan en serio. Estos teñen enerxía para ceder, sí, a verdade que sí. Bueno, pois xa se sabe, nestas edades a verdade é que, bueno, pois é un gusto. De feito, nós este é o terceiro ano que organizamos este evento, cada vez estamos máis satisfeitos, no? Porque o retorno pois é moi bo. Para nós pois eso xa é bastante, non? Por que se implica Viacua? Por que decidiu implicarse co deporte, concretamente co fútbol sala? Bueno, aquí en Santiago estámoslo facendo co fútbol sala, deporte de base. Fundamentalmente nos no aspecto social o que buscamos é promover os hábitos saludables, e aí vemos pois nos rapaces, no deporte, e sobre todo nestas edades pois que temos moito que aportar, non? Pois dentro da nosa pequena contribución ali nas cidades onde estamos, pois gustanos participar e poder colaborar para que haxa eventos deste tipo. Ben, pois agora imos deixar xa que rematen, que queda xa case estamos na final, logo toca a entrega de premios, que lles gustan moito os cativos tamén. Así que imos desfrutar. Gracias. Gracias.